Jordi Uriach, ¿qué tal? Boas tardes. Que tal, Óscar? Moi boas tardes. Boas tardes. Dicía eu antes que despois desta victoria o Portazgo aínda mantén opcións de salvar a categoría. Eso sí, non poderemos saber ao 100% que vai a ocurrir porque sempre estamos aí ás pensas, non, do que ocurra con eses posibles arrastres de categorías superiores. Sí, sí, Óscar, como ben dis, pues sí, foron 3 puntos moi importantes, moi sufridos ante un gran rival e un derbi moi disputado no Carrizo e bueno, que nos dan vida, que nos dan moita ilusión e que agora mesmo sí que estamos fora do que sería o descenso directo, pero bueno, temos os 2 ollos ou 3 ou 4 ollos postos nos arrastres que podan vir da categoría superior e bueno, pues no futuro máis inmediato, pues a final que temos ante o Curtis o domingo que ven. Está claro que era importantísimo onte sumar os puntos en xogo, sobre todo agora en cada xornada hai que puntuar como sexa e sobre todo porque, como decimos, non sabemos que vai a ocurrir nas últimas xornadas. Lamentablemente hai dous equipos do Concello, Portazgo e Sportingburgo, loitando pola permanencia. Sí, sí, a verdade é que cada partido é unha final, os espectadores que poderon ver onte o partido así o poderon reflexar, e bueno, pues sí que pensamos en que son partidos a vida ou morte. Moita tensión, moitos nervos e bueno, la verdade é que nun partido como de onte tivemos a sorte de sacar os 3 puntos adiante, pero claro, non temos outra visión que pensar que nos quedan 5 finais. Sí, porque tampouco era doado o partido de onte, un Olímpico B que aínda chegaba con opcións de poder loitar por eses postos de promoción. Sí, sí, desde logo é un gran equipo Olímpico B, os coñecemos ben, é un equipo moi xove, hasta teñen algún xogador veterano que lle dá un toque especial ao equipo, un gran técnico como é Barral e o partido era de altura, e un partido moi complicado. Pero bueno, tuvimos a sorte de que diante de nuestro público que sempre nos apoia moito, que sempre está con nós, pues tivemos a sorte de sacar os 3 puntos. Ademais, este ano complicado de novo para o Portazgo, en este caso o partido foi no voso campo, no Carrizo, pero quizáis un hándicap para vos é que durante toda a campaña, sobre todo nos meses de inverno, hai que ir rotando, non? Hai que ir buscando ubicación, porque cada fin de semana pois se xoga en un campo distinto. Sí, nos este ano sí que a nosa base, o noso campo, prácticamente en todos os partidos foi o campo de Carrío, o campo de Culleredo, pero a nosa intención pois é sempre poder xogar no Carrizo, pero como todos sabemos dependemos do estado que se encontre, do clima que teñamos neste momento, pero sí que para nós en este momento pois sí que os partidos que nos queden na casa os queremos xogar no Carrizo, porque al final pois creemos que nós estamos un poquito máis habituados que o resto de equipos e Óscar, para nosotros o Carrizo ten unha enerxía especial. E agora que chega o bo tempo, imagino agora con menos choiva sí que se vai a poder xogar prácticamente todos os partidos como locais ali. Pensamos que sí, nosotros xa estamos dous días que entrenamos, un día estamos entrenando no Carrizo para poder habituarnos, para poder facernos un poquito máis ao campo e esperamos que os partidos que nos queden na casa sí, xogaros en casa, sí, no Carrizo. Bueno, dicíamos que o partido de onte non foi doado, ni moito menos, pero menos será aínda o seguinte, porque o rival vai a ser o que agora mesmo podemos calificar que como máximo, bueno, equipo que tamén loita pola permanencia, e agora mesmo o equipo que en caso de que se poda batir deixaría a liga máis emocionante que nunca. Sí, pensamos que pode haber, e todo indica que pode haber 4 descensos, esos serían os 2 directos máis 2 arrastres, claro, o que marca ahora mismo esa quinta plaza por abaixo é o Curtis, entón vamos a Curtis, vamos a un desplazamento moi complicado, entonces entendo que se nosotros vamos a ir coa máxima ilusión, eles estarán igual, será un partido doado de ver, será un partido seguro que é moi interesante. Partido de moita intensidade seguramente porque claro, para eles perder en casa sería pois meterse en apuros. Sí, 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 ben é certo que cada partido é diferente, eles onte non poderon gañar ante o Liceo, pero entendemos que ali as cousas van a estar moi complicadas, pero bueno, la verdade é que
o noso equipo, nosotros nos tenemos que fixar en nós, o equipo está con ilusión, o equipo está con unha enerxía extraordinaria, os xogadores ten unha actitud descomunal, entón pensamos que temos opcións, a verdade é que temos opcións e estamos en un bom momento. Pois era un dos partidos interesantes da seguinte xornada, ese Curtis Portadgos, en esquencer tamén outros, por exemplo, o derbi entre o Burgo e o Culleredo, ni máis ni menos que o Valmeiras, que agora mesmo vai líder, se vai a enfrontar tamén contra un equipo situado en esa parte alta da clasificación, os Suevos. Esperamos, non, que o ano que ven pois continúen moitos equipos xogando ali, moitos equipos do Concello xogando en esta categoría. Esperamos que sí, incluso se podemos non ter a un ou non ter a un dos equipos e é a noticia de que o Valmeiras ascendeu, pois será unha gran noticia para o Concello. Si deixa de xogar en segunda porque sube a primeira, eso sería unha boa noticia. Por supuesto que sí. Pois Jordi Uriobach, técnico deste equipo do Portazgo, como sempre, moitísimas gracias por atendernos e moita sorte o domingo ali en Curtis. Moitas gracias, Óscar. Un saúdo, Moitas gracias pola hasta chamada. logo. Un saúdo.